Ola a todos e benvidos a un apartado máis do noso tema. Neste caso, imos a tratar o movemento obreiro, que non é nada máis que unha resposta daquel obrero do proletariado unido á industrialización que se comezou a dar xa dende mediados do século XVIII, pero sobre todo nas consecuencias que vai a ter no século XIX, o cal o catapultou a un estilo de vida completamente diferente ao que tiñamos vido con anterioridade, tendo así condicións laborais pésimas, concretándose en cuestións básicas como un salario laboral moi baixo, un número de horas de traballo de jornada laboral excesivo, así como unhas medidas de seguridade e de salubridade mínimas ou casi inexistentes no traballo no que eles tiñan que realizar. E, de igual maneira, outra cousa que se lles negaba era a súa capacidade na representación política. As orixes deste movemento obrerista foron convulsas e lentas, pero podemos empezar a detallar o seu despegue na fecha de 1811, cando temos rexistradas os primeiros movementos ludistas. Esta actividade obreril non era nada máis que levantamentos espontáneos entre os obreros onde empezaban a realizar algúns actos vandálicos especialmente relacionados coa destrucción de máquinas, as cales achacaban como un dos seus principais problemas, xa que consideraban que lles quitaba o traballo, reducían a man de obra. Pero rapidamente chegaron á conclusión de que este tipo de organizacións non os iba a levar realmente a ningún lado, así que empezaron a tomar conciencia de clase, conciencia de que son obreros e sobre todo que empezan a gañar forza estando unidos, sendo un proletariado unido, xa que individualmente a súa forza vaise polo sumidero, son facilmente sustituíbles. Un empresario, se non, un obrero non quere traballalo, teno tan fácil como sustituílo por outro, mentres que cando todos os obreros unidos se negan a traballar é aí onde nace o seu poder de negociación. Ben, utilizando ese poder para negociar e mellorar as súas condicións de traballo ou, como se verán nas teorizacións deste vídeo máis adiante, para facerse directamente co poder. Este poder negociador susténtase en que se ven os empresarios eran os donos dos medios de produción, por exemplo, das fábricas, que realmente activaban o motor e o funcionamento e a construción e a produción destas era a forza de traballo que prestaba o obrero. Así pois, sen esta contraparte, é dicir, sen a forza obrera, o empresario non era nada. Así que o obrero empezou a tomar conciencia disto e a mobilizarse en favor de mellorar as súas condicións. Sobre todo, o antes e o despois deuse no 1824, cando, concretamente en Inglaterra, se permitiu o dereito á asociación, que antes era ilegal. Así pois empezaron a xurdir o que coñecemos como os sindicatos de obreiros, os sindicatos de traballadores, que non eran nada máis que organizacións, asociacións, como a propia palabra di, de traballadores unidos para facer presión aos grupos políticos e aos grupos empresariais e así pois poder empezar a mellorar as súas condicións laborais e tamén políticas, porque unha das bandeiras que van a levar por diante é a súa exixencia dun sufraxio universal, que agora todas as persoas, indistintamente do seu poder económico e adquisitivo, poidan votar. E cal vai ser a ferramenta principal destes sindicatos para facer presión e que lles empecen a facer caso? Non nada máis e nada menos que a folga, unha ferramenta que, por certo, a día de hoxe aínda nos acompaña. Agora ben, se estes movementos sindicais que teñen a súa orixe a inicios do século XIX en ningún momento buscaban introducirse, meterse dentro do xogo da política, a mediados deste mismo século empezan a desenvolverse toda unha serie de teorías políticas que sí xa ten como obxectivo obreril asaltar o poder político e ser agora eles os reguladores dun novo Estado, con dous obxectivos fundamentais. En primeiro lugar, lograr unha igualdade total. Coas revolucións liberais falamos de que o seu obxectivo a perseguir era unha igualdade legal, xurídica, mas agora tamén se vai a perseguir unha igualdade material, é dicir, económica. E para lograr isto temos que saltar outro dos objetivos, que é a eliminación da propiedade privada. Según estes obreiros, según estes movementos obreriles, o orixe a causa das desigualdades económicas. Rapidamente xorden dous modelos que van a ser moi sonados incluso na actualidade. O primeiro deles é coñecido como socialismo, que se pode bifurcar
en dúas ramas. A primeira delas é o socialismo utópico, onde simplemente buscaba como unha especie de aislacionismo, é dicir, coller unha sociedade, un grupo de personas, aislalo dese estilo de vida capitalista que se empezaba a fomentar no século XIX e vivir de forma afastada a esa sociedade a través dun estilo de propiedade colectivo, é dicir, nadie ten unha propiedade ao seu nome, e ao mesmo tempo a través dun traballo cooperativo, é dicir, todos facemos relativamente o mismo, todos traballamos por un ben común. Pero, por outro lado, tamén temos a segunda vertente, que vai ser a máis extendida e a que se coñece sobre todo a día de hoxe, que é o socialismo científico, tamén chamado marxismo, debido a un dos seus principais teóricos, Karl Marx, que nace concretamente co Manifesto Comunista de 1848. Esta rama teórica vai a propoñer a súa teoría da loita de clases, desenvolvida por Karl Marx e o seu compañeiro Friedrich Engels, que xuntos escribiron o Manifesto Comunista. Esgrimían, basicamente, con esta teoría de que a humanidade sempre estuvo suxeita a un ciclo de opresión, donde podemos encontrar a dous sujetos, os oprimidos, tamén coñecidos como os traballadores, e os opresores, é dicir, os donos dos medios de produción, os cales, trasladados á actualidade do século XIX, podríanse traducir como os oprimidos, os traballadores obreiros, e os opresores, aqueles donos das empresas, os empresarios tamén coñecidos como burgueses. Por que ocurría continuamente este ciclo? Pois, según Karl Marx e Friedrich Engels, a causa principal era a existencia da propiedade privada, o cal degeneraba esas desigualdades económicas, ricos, pobres, e acababa transformándose nunha sociedade de clases, clase alta, clase media e clase baixa. Entonces, cal vai ser o objetivo neste caso do socialismo científico, tamén coñecido como marxismo? Pois romper esa roda, romper ese ciclo. Como? Por medio dun proxecto configurado en dúas fases. A primeira fase comezaría a través dunha revolución, que pode ser iniciada a través do uso da forza ou por medio dunha conquista política, pero o objetivo, a conclusión, sempre vai ser a mesma, a instauración do que se coñecerá como a dictadura do proletariado, donde será ese obrero que, a través dun comité, consiga facerse co poder, eliminar a propiedade privada, eliminar esa sociedade de clases e empezar a educar a sociedade nunha idea de comuna, nunha idea de propiedade comunal e nunha idea de igualdade económica. Unha vez terminamos con esa fase e a poboación xa está educada, podemos pasar á segunda, donde a dictadura do proletariado perde a súa utilidade, perde o seu significado e pasaríase a abolir, desaparecería e con ela tamén desaparecería o Estado. Na súa contraparte entraríamos nunha sociedade comunista onde o capitalismo xa non tendría ningún oco polo que impregnarse e xa non existiría esa causa tan denostada e criticada polos marxistas que era o inicio, o motor que producía as desigualdades económicas, pasando a ter definitivamente unha sociedade completamente educada nun estilo de vida colectivo e, polo tanto, donde só existirá propiedade colectiva. E en ningún momento van a ter añoranza dese pasado capitalista. O segundo modelo político que tamén se desenvolve a mediados do século XIX vai ser o anarquismo, con objetivos como a eliminación da propiedade privada e a destrucción das desigualdades económicas provocadas por, según eles, o capitalismo. Como vemos, os objetivos son moi similares, por non dicir idénticos ao socialismo, pero van a diferir completamente no método para alcanzalos. Xa que a principal diferencia é que, mentres o socialismo defendía a ditadura do proletariado e, polo tanto, un modelo de Estado, o anarquismo renegaba por completo por a existencia dun Estado. Consideraban que todo tipo de Estado levaba a corrupción e en ningún momento podemos entrar nese xogo político porque acabaríamos formando parte deles. Entonces, mentres o socialismo ten a idea da revolución do proletariado, o anarquismo ten como ferramenta para facer presión e conseguir os seus obxectivos a folga, esa mesma folga sindical que comentamos ao inicio de todo, a cal lles permitiría non facerse co poder, pero sí destruir a este.
Consideraban, de igual maneira, que o ser humano era bo por naturaleza, e por iso mesmo, unha vez se eliminara esta corrupción estatal, organizaríanse eles mesmos nas chamadas comunas, que non deixan de ser asociacións libres entre personas e incluso comunidades, donde de novo reinaría un estilo de propiedade colectiva, o que se coñece como unha colectivización dos bens. Non podemos terminar este vídeo sin mencionar as internacionais obreiras, que son alongacións desas asociacións de traballadores que se deron a inicios do século XIX e que neste caso a seu punto diferencial será que se ven antes esas asociacións eran nacionais, é dicir, unha para cada país, agora intentarán ser internacionais, xa que consideraban que os objetivos do obrero e do traballador eran os mismos en todo o mundo. Ao longo do século XIX, incluso no século XX, vanse a desenvolver e dilatar no tempo tres organizacións internacionales. A primeira de todas é coñecida como a AIT, tamén polas siglas Asociación Internacional de Traballadores, fundada no 1864 e que tamén se acabará coñecendo como a Primeira Internacional. Os seus obxectivos eran sinxelos e incluso, repetirémonos co dito anteriormente, conseguir condicións de traballo, condicións laborais adecuadas e así como conquistar dereitos políticos como o sufragio universal, solo que agora farán fuerza de maneira internacional en todos os países. Pero rapidamente encontraránse cun problema, é que os obreiros, os traballadores que conformaban estas organizacións, xa tiñan as súas diferentes ideologías. Por un lado anarquismo, por outro lado comunismo. Como xa comentamos, son diferentes entre eles e rapidamente empezarán a medrar as discrepancias, o que ocasionará que no 1876 se acaben disolvendo. Este enfado entre ideologías será crónico e, de feito, é o que explicará que nas próximas internacionais, tanto a de 1889, a segunda, como a terceira internacional de 1919, xa no século XX, sempre se deixen excluídos aos anarquistas, e non por nada o seu principal objetivo de ambas, 1889 e 1919, será espallar, estender a dictadura do proletario polo resto de países non comunistas. Xa temos solo unha das características que se daban na primeira fase do comunismo e eliminamos todos os ideais e ideas do anarquismo. Entón, hasta aquí o vídeo de hoxe e vémonos na próxima. Adiós!